Bueno, empezarei dicindo que esta mañá Xosé Manuel Beiras comunicoume a súa decisión e a do colectivo Encontro Irmandiño de abandonar a militancia do Bloque Nacionalista Galego. Unha decisión que transmitín a Executiva Nacional e unha decisión que eu persoalmente e o Bloque Nacionalista Galego naturalmente respetamos, non? As tres persoas que formaban parte da Executiva ou que ocupaban plaza na Executiva serán sustituídas por outras tres persoas da mesma lista, non? Dito eso, a Executiva procedeu a asignar as responsabilidades, unha asignación aprobada unánimemente pola Executiva do BNG e que serán as seguintes: en Política Económica e Emprego, Carlos Aymerich; en Acción Feminista, Ana Luisa Bouza; en Imaxe Publicación, Xoán Carlos Bascuas; en Relacións Exteriores, Sandra González; en Acción Institucional nas Cortes, Paco Jorquera; na Acción Institucional no Parlamento Galego, Ana Pontón; en Organización, Monse Prado; en Comunicación, Carme Adán; en Finanzas, Paco García; en Alternativas Programáticas, Rafa Villar; e en Municipal, Miguel Fernández Lores. Ben, polo demais, convocaremos Consello Nacional o próximo sábado día 25, bueno, próximo sábado día 25 para a súa constitución formal, non? E polo demais tamén direi que o Bloque Nacionalista Galego poñerá desde logo o seu empeño en construir alternativas políticas antisociais do Partido Popular, sexan as feitas polo Goberno Central ou polo Goberno Galego. Dende logo, iniciaremos unha campaña de explicación propia do Bloque Nacionalista Galego en torno a esta contrarreforma laboral, unha contrarreforma laboral que desequilibra definitivamente as relacións entre capital e traballo, que dá todos os dereitos aos empresarios e elimina os dereitos dos traballadores. En definitiva, unha contrarreforma laboral que camiña claramente a conseguir que o emprego que se cree sexa emprego con menor salario e sin ningún dereito. Polo tanto, nos iniciaremos como BNG unha campaña de explicación social. Tamén, naturalmente, estableceremos relacións ou contactos con organizacións sociais, sindicais, etc., no camiño, dende logo, de poder confluir, ou non, pero de poder confluir, dende logo, en movilización social contraria a esta reforma absolutamente tremenda. E, polo demais, tamén, 8 de marzo, dende logo, faremos tamén un posicionamento, unha campaña a respecto, naturalmente, do dereito ao traballo das mulleres e, como non, en contra de votar para atrás o dereito das mulleres a decidir o dereito ao aborto libre. Bueno, isto que vos teño que comentar, e se tedes algunha pregunta... No, pero es que usted me pregunta por cousas que aínda non tiveron lugar. Eu sempre sabe que me procuro mover no momento en que vivo, no momento de hoxe. Eu, en calquer caso, é unha decisión que no futuro se verá por onde camiña. Eu só espero que a mí, bueno, a mí polo menos personalmente, non me cabe dúbida alguna de que cando unha persoa pues abandona libremente a militancia nunha organización, pues por coherencia política formalizaría tamén a súa baixa como cargo público, pero eso son cuestións que iremos abordando no futuro inmediato en función das circunstancias concretas, ¿no?